a Radio Escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Ola, estamos na Radio Carcamán e os meus compañeros de quinto A e quinto B queren vos contar unhas noticias interesantísimas. Ola, eu son Sabela e quero comentarvos que a Voz de Galicia anunciou no xornal do 31 de xaneiro que a illa retirou 60 toneladas de plástico do mar coa asociación Basura Marina. Preguntaredesvos que é Basura Marina, pois é unha iniciativa creada aquí na Illa de Arousa. O seu obxectivo é protexer o noso municipio de todos os desfeitos, principalmente plásticos, que chegan ao mar. E agora deixovos con Roy, que vai vos contar unha noticia moi interesante. Ola, eu son Roy e vos vou a falar de que a illa deseñou un proxecto para mellorar a eficiencia do ciclo urbano da auga. A inversión será de €500.000 e servirá para mellorar o suministro e instalar contadores con de lectura. Vais a cartografiar toda a rede e se mellorará a xestión de fugas. Ola, son Daniela e quero vos dicir que o 30 de xaneiro foi o Día da Paz. E o alumnado de segundo do Ceu Torreilla fixo un acto coas persoas dos centros de día de Illa de Arousa e o centro de día Lembranzas. O primeiro que fixeron foi escoller unha canción e escolleron O mundo é grande, de Mamá Cabra. Os instrumentos que utilizaron foron a pandeireta, o carrizo, o triángulo e os cascabeis. O propio Día da Paz, os dous centros de día viñeron a cantar. Bos días, son Martín e hoxe vou a falarvos dunha noticia relacionado co noso mar. Estes días li unha noticia onde informaban dende a Consellería do Mar do rexistro de buques de Galicia, onde nomeaban a illa en varias ocasións. Sabiades que o censo de embarcacións foi creado en 1991 e ano tras ano, o 31 de decembro, vais actualizando, o que nos permite dar a coñecer unha realidade, que é a evolución da nosa flota pesqueira. A noticia destacaba que a maior parte da flota pesqueira refuxiábase na nosa ría, a Ría de Arousa, as Rías Baixas, sumando un total de 2.931 embarcacións, o cal mantén o liderazgo. Ola, son Alex e con deportes quero dicirvos que Pablo, entrenador de atletismo, foi coa selección galega a unha carreira este domingo 26 de xaneiro. Por outra parte, quero dicirvos que a illa recibe 109.000 euros do Plan Máis Concellos que se destinarán a financiar servizos municipais como a xestión do punto limpo. Ola, eu son Daniela e o día de hoxe vou vos a contar sobre o Instituto da Illa de Arousa celebra o seu 25 aniversario con robots, música, fotografías e unha comida. O centro organiza un programa de actividades que prolónganse hasta o 30 de maio. Por último, lembrádevos que este xoves de 6 de febreiro no auditorio da Illa de Arousa con entrada de balde podedes ver Tempo de lluvia de Jansen gracias ao Cine Club Entre Cortiñas. E ata aquí o informativo desta semana. Esperamos que vos gustase. Adeus!